O conselleiro de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, confirmou na mañá de onte que a Axencia Galega de Emerxencias se ubicará finalmente na Estrada. Rueda fixo estas declaracións na visita ás instalacións da Academia Galega de Seguridade Pública, sede na que se establecerá a central que coordinará dentro do Concello estradense todas as emerxencias que se rexistren na Comunidade Autónoma de Galicia. Este acto, ao que tamén asisteu o alcalde da Estrada, Xosé Antonio Dono, tivo como adxetivo a observación do futuro emplazamento da Axega, para ver sobre o terreo, según señalou o conselleiro, o espazo que ocupará esta central e cales serán as zonas que poderán aproveitarse. No marco desta primeira visita como titular da área autonómica que preside, Rueda señalou que foron os criterios de funcionalidade, eficacia e austeridade os que motivaron o establecemento final da Axega na Estrada. Neste sentido, o proxecto estradense supondrá un aforro de entre un 30 e un 40% respecto ao planteado inicialmente polo Concello de Oroso. Deste modo, farase uso da sala de crisis da Academia de Seguridade e emplearase tamén o heliporto que forma parte desta sede. Por outra parte, o seu emplazamento na Estrada motivará a construción dun novo edificio nas instalacións da Agasp. Na mañá de onte, levouse a cabo a primeira das actuacións que marcarán a instalación da Axega na Estrada, e que dende a pasada xornada o helicóptero do 112, que ata o momento tiña a súa base en Lavacolla, pasou a instalarse no heliporto estradense, dende onde dará resposta ás potenciais emerxencias que podan producirse en calquera punto de xeografía galega.